Levo facendo desde antes que ascendera de cabo a Eisenhower. E a verdade é que a mellor puta pola que paguei nunca foi en Cana. As mozas pasaban revisión diariamente. Fodiamos ao militar. Seguro, metódico e limpo. E así foi ata que algún lambecús lle escribiu a súa nai dicindo que follaba todos os días en Vietnam. Entón o asunto empezou a cheirar mal. Un comité de congresistas maricas tan inútiles que non eran quen de botar peidos bebendo cervexa empezaron a dicir que os marines non podían ir ás casas de putas. Nós respondémoslles ao estilo do corpo de marines. Saudamos, demos media volta e volvemos a aquel noxento burato onde collemos gonorrea, sífiles, piollos patos e unha actitude moi mala coas femias da nosa especie. A guerra é o inferno, rapaz, é cho que hai. Non me gustan os soldadiños. Que dixeches? Se queres darlle polo cu a ese neno, non tes por que traballalo tanto, marine. Nótase que tes experiencia no tema. Que carallo queres dicir, chaiñas? Por se non o sabes, sou un tipo duro e estou canso. Como arame de espiño e mexo napalm, e podo atinar ao cu dun piollo a 200 metros. Así que vai foder a outro coa túa cara de cona antes de que che revente. Non va ser tan gracioso cando che meta os collóns na boca, marine. Xa estamos nela. Térmame disto, rapaz. Sei que me declararon a guerra. É mellor que sentes e sangres a gusto antes de que che faga mal. Coidado! Primeiro vouche tatuar uns galóns, maricallo. Xa está armada. Mi má deixouno como un zarando. Deixou. Recordo tamén unha moreniña en Bangkok. Créeme se che digo que a tiña de lado. Grazas polo seu testemunho, axente Rhys. Sarxento Highway, embriaguez e vandalismo. Pelexar nun establecemento público ou oriñar nun coche da policía. Pareceume unha boa idea, señor. Que non esteamos en guerra non lle dá o dereito a vostede de comezar unha cada vez que se emborracha. Terei en consideración o seu excelente historial militar e o seu compromiso coa defensa desta gran nación. Pero esta é a última cagada que lle consinto. Multa de $100, o seguinte. A túa porra xa non che dá prazer, Rhys.